Grupo Parlamentario Socialista, señor Gómez Besteiro. Pois, grazas, presidente. Boa tarde, presidente da Xunta de Galicia, señorías, autoridades que nos acompañan nesta sesión de hoxe, representante de colectivos sociais e representantes dos medios de comunicación e os cidadáns que nos siguen a través do streaming. Señor Rueda, dixo vostede hai un ano que non ia caer na autocompracencia. Seguro que se lembra deso. Oi, pois foi desde aquelas e non parou. Autocomplacencia constantemente. Festa polos 100 primeiros días, festa polo aniversario das eleccións, festa pola investidura, só faltou unha verbena polo primeiro Consello da Xunta de Galicia, que ben podía ser. A este ritmo, temos que ir pensando en cambiar o Día de Galicia, non o día 25, o Día de Santiago, senón o 1 de agosto, creo que é o de San Alfonso. Temos que ir pensando neso. Unha festa, festivo autonómico, por suposto, con procesión, ofrenda floral e o himno galego que non falte. Que está vostede encantado de coñecerse, vímolo no seu último acto da Cidade da Cultura. Toda a xente de ben. Sentimos vergoña allea, créame. Créame que tamén moita xente do seu partido. Vimos festexar os seus supostos logros nunha cerimonia case de humillación aos cidadáns ali presentes, presentando como unha esmola o que son a consecución de verdadeiros dereitos lexítimos. Me custa moito imaginar que foi o que pasou pola súa cabeza para protagonizar unha pantomima con diñeiro de todos os galegos e as galegas. O que deixou ben claro é como se manteñen vostedes no poder. Nada novo, pero creo que nese acto se viron as costuras máis claramente. Señor Rueda, hai quen confunde responsabilidade coa defensa dos privilexios. E iso, sinceramente, non é gobernar. Iso é clasismo. E dígollo con toda franqueza. A Xunta parece e empeza a parecerse máis a un réximen personalista que un goberno verdadeiramente democrático. O que fixo non só o desacredita como gobernante, é ademais dun nivel de torpeza que non entendo, non acabo de entender, porque aos meus ollos e o de moita xente quedou absolutamente espido. Porque Galicia non deu a sensación de ter un líder ao fronte, sino un home atrapado nos seus propios complexos. Vostede sabe que cando un necesita de tantos aplausos é que, no fondo, non hai moitas cousas polas que aplaudir. E vostede sábeo de sobra. Voulle lembrar outra das súas promesas. Dicía que ia ter os ollos e os oídos abertos ao mundo, pero só se entende a súa forma de gobernar se os seus ollos e os seus oídos son os da CRTVG. Se esa é a súa idea de escoitar, agora xa entendo que non se entere do que pasa fora da súa burbulla. Porque aínda non se enterou que está gobernando un país, non está dirixindo un plato de televisión. Por iso eu agora vou dedicar estes 45 minutos a falarlle de Galicia. Non desa Galicia en tecnicolor que sale no telexornal, sino da verdadeira Galicia real. Esa que vostede non esconde e esa mentras vostede fai celebracións. Pero de momento só lle vou dar unha cifra, 20.660. Son galegos e galegas, persoas reais, familias enteiras, inscritas hoxe no rexistro oficial da Xunta de Galicia esperando por unha vivenda pública. 20.660 vidas en pausa, esperando e agardando a resposta que non chega. Sen contar as que xa nin se molestan en apuntarse nese rexistro porque consideran que non vai a ter moita utilidade. 20.660 sen casas, familias sen casas. 2.831 máis que hai 6 meses.
16 familias día tras día medrando nese rexistro. Ese é o ritmo da súa política de vivenda, un goteo constante de desesperanza. Por iso, señor Rueda, menos festas, máis chaves e, insisto, non deixe que a realidade do telexornal lle tape a verdadeira realidade de Galicia. Galicia vive nunha fonda desigualdade. As listas de agarda no sistema sanitario medran sin freo. Máis de 300.000 persoas esperan unha consulta. Imagine todo o Concello de Vigo esperando por unha chamada do Servicio Galego de Saúde. Hoxe compra agardar 10, 12 días ou máis para unha cita no centro de saúde. Nos hospitais os tempos superan os que había antes da pandemia. E para acceder a unha consulta de saúde mental poden pasar máis de 5 meses. Todo isto mentras os problemas se agravan. No sistema educativo, o acceso real á universidade sigue dependendo das familias. As tasas non chegan porque hai que pagar desplazamentos, alugueiros, materiais. A igualdade de oportunidades non é unha realidade aquí no noso país, en Galicia. As prazas en residencia para maiores son inalcanzables para a inmensa maioría das familias, dos salarios e das pensións aquí no noso país. E a mocidade, sobre todo, a das familias traballadoras, vese atrapada na casa dos seus pais. Sí, atrapada na casa dos seus pais. En 10 anos, o alugueiro subiu un 60%, mentras os salarios subiron un 25%. Vivimos nunha sociedade que segue discriminando as mulleres polo feito de selo. Os delitos por violencia machista aumentaron un 17% no último ano e medran os discursos que negan esa realidade. Esta desigualdade é simplemente inasumible, señor Rueda. E fronte a todo isto, vostede celebra, celebra e celebra. Celebra moito, iso sí. E a pregunta é, que é o que celebra vostede? Ven de festexar o seu aniversario, pero leva 16 anos no goberno, 3 deles como presidente de Galicia. Hoxe dixo vostede nesta sesión que había que pensar en Galicia o grande. Home, 16 anos no goberno, 3 como presidente e agora vamos a empezar a pensar en Galicia o grande. Vexamos a que dedicou en realidade a súa acción neste Parlamento. Señor Rueda, en Galicia conviven 3 grandes espacios políticos e ideolóxicos, a dereita, a esquerda e o nacionalismo. Unha pluralidade que, lonxe de ser un problema, é unha riqueza verdadeiramente democrática. Cada forza debería, polo tanto, expor as súas propostas, defender as súas ideas e someterse ao contraste parlamentario. Pero vostede, señor Rueda, non adoita facer eso. Vostede simplemente non responde. Tiven ocasión ao longo deste ano de formularlle cuestións relevantes para Galicia. Cuestións que afectan a vida das persoas, o futuro do país. E vostede, como casi sempre, optou por outra vía. Desviar o tema, culpar a Pedro Sánchez ou ambas as dúas cousas ao mesmo tempo. Voulle poñer algúns exemplos. Preguntelle por política industrial, faloume de Pedro Sánchez. Preguntelle por fondos europeos, só executaron o 32% según o último informe do Consello de Contas, pero vostede me falou de Pedro Sánchez. Preguntelle polo sobrecusto do Hospital de Vigo, polos contratos menores, polo clientelismo, vostede negou todo e mesmo puxo en dúbida os informes do Consello de Contas. Unha curiosa maneira esta de exercer a responsabilidade institucional. Pregunteille pola transparencia, pola democracia, polas condenas da CRTVG. Vostede díxome que todo iba ben e que Pedro Sánchez era un tirano. Preguntelle pola súa falta de apoio á lingua galega. E foi vostede a Bruselas, fixo un vídeo falando en galego, todo moi ben, postureo para as redes, pero logo mandou votar en contra do Parlamento Europeo da utilización do noso idioma. Por iso, lle pido hoxe que apoie a resolución que presentaremos mañá para que a nosa lingua teña o recoñecemento que merece no Parlamento Europeo. Eu tiven a honra de defender o galego no Congreso dos Diputados e vostede tuvo a deshonra de votar en contra. Corrixa, porque está a tempo todavía e gaña máis do que perda, créame. Preguntelle polo seu modelo enerxético. Tamén falamos da prometida comercializadora pública de enerxía renovable, que nin é pública, nin é renovable, nin está operativa. Pero iso sí, faloume de Pedro Sánchez. Falamos sobre o financiamento local. A Xunta debe aos concellos máis de 650 millóns. Iso é o que alerta a propia Federación Galega de Municipios e Provincias. Unha débeda histórica cos municipios, que asumen competencias que non son deles, que son da Xunta de Galicia.
A súa resposta, como sempre, foi Pedro Sánchez. En política ambiental pregunteille polo modelo de Sogama, un modelo que penaliza a Unión Europea. Vostede dice que todo está moi ben e unha vez máis me falou de Pedro Sánchez. Pregunteille pola condonación da débeda. Propuxemos que Galicia se acolla, propuxémoslo neste pleno. Vostede di que non. O seu conselleiro, en algunha declaración, dixo, bueno, xa veremos, non parece un modelo absolutamente de claridade. Pregunteille pola vivenda. Critica o Estado mentras presume de actuacións que financia o propio Goberno Central. Cuestionado pola creación dun banco público de aluguer de vivenda, vostede responde con un bono de comercio. Confundimos, sin lugar a dudas, ferramentas, sin lugar a dudas, polo que parece. Sanidade pública, grandes demoras, situación crítica en primaria e en saúde mental. A resposta de vostede foi falar da xestión do litoral e, por suposto, tamén de Pedro Sánchez. Altri, a súa única aposta estrela no ámbito industrial. Unha macrocelulosa, e preguntámoslle aquí, tamén en sede parlamentaria, polos seus compromisos adquiridos. Que compromisos tiña adquirido vostede con ese proxecto? Non obtiven resposta. Eso sí, máis referencias a Pedro Sánchez. Hoxe tivemos, por certo, unha boa nova en Galicia, que vostede probablemente que alegre a esa Galicia que vostede non quere escoitar. Dixen hai meses, tamén en sede parlamentaria, seguro que se lembra, que se fose polo socialismo galego, o proxecto industrial, ese proxecto industrial, recibiría 0 euros de diñeiro público, porque a vista da información que fomos coñecendo, a súa macrocelulosa non é sostible, nin ambientalmente, nin económicamente, nin en termos de creación de emprego. Polo tanto, o anuncio de hoxe, créame que non me sorprende, en absoluto. Agora vexamos se esta boa nova que nos aventuramos pode salvar a Galicia do gran erro que suporía a instalación desta empresa que vostede, señor Rueda, convertiu no seu proxecto político estrela. Agora toca a vostede, señor Rueda, dar a cara e explicarnos por que avala persoalmente o proxecto de Altri e por que fixo desta empresa a súa gran aposta industrial para Galicia. Toca a vostede, que forma parte desa gran mentira que rodea Altri, explicar cal é exactamente a axuda que comprometeu co proxecto segundo vostede avanzou no seu día. E, mentres tanto, Galicia, pola súa neglixencia, pola súa aposta de política irresponsable, está perdendo tempo e oportunidades de impulsar industrias realmente estratégicas e con retorno real para o noso país. O debate, señor Rueda, non é si industria sí ou industria non, senón que é industria sí e que industria non. Ese é o verdadeiro debate. Señor Rueda, o resumen é sinxelo. Durante todo un ano nos dibuixamos un diagnóstico claro do noso país. Vostede sistematicamente decidiu non responder. Non parece cómodo no Parlamento, nin coas competencias da Xunta de Galicia, porque lonxe de asumilas, as que ten xa no propio estatuto e as que ten adquiridas, bota balóns fora de xeito permanente. E si, falou moito de Pedro Sánchez durante este último ano. Cecais, eu creo que demasiado, tanto que xa non parece unha estrategia política que podíamos entender, parece máis unha verdadeira obsesión. O que ten que aclarar é se a obsesión é súa ou é do seu xefe Alberto Núñez Feijóo. E, mentres tanto, insisto, a Galicia sen liderado. Como vostede está noutra cousa, quizás redactando outro balance triunfal da acción do Goberno, permíteme que lle faga un breve percorrido polos desafíos que nós entendemos que Galicia ten por diante. Non teño tempo probablemente para todo, pero sí irei ao que consideramos máis relevante. Fronte a un mundo convulso, temos a un Rueda ausente. O ano 2025 comeza cun enorme incerteza xeopolítica e económica, sin lugar a dúbidas. Conflitos en Oriente Medio, en Ucraína, Trump de volta na Casa Blanca, a ultradereita medrando en Europa, o que vostedes tamén lle fan as costas, e unha tensión creciente entre China e Estados Unidos. Neste contexto, a inercia e o inmobilismo do seu goberno non parece, sin lugar a dúbidas, a mellor opción. É máis, parece e semella a peor. A súa falta de reacción fronte ás novas políticas de protección europeas ou a política arancelaria de Trump creo que é un bon exemplo. Neste último caso, Europa, o Goberno do Estado, moveron ficha de xeito inmediato. Comunidades como Asturias e Cataluña tamén,
Responderon con axilidade. E vostede desapareceu, a pesar da enorme intranquilidade dos sectores afectados e de que ese mismo mes, ese mismo momento, nese mismo día, lle trasladamos o noso apoio para establecer reflexións comuns sobre as medidas a adoptar ante esa situación evidentemente intranquilizadora para as nosas empresas e os nosos produtos. Por suposto, rexeitou a mão tendida para falar desas cuestións. Non lle preocupaba. Ao final, tras días de insistencia, anuncia un par de medidas, ao meu xuicio, inconexas e sen impacto real. E onde está vostede mentras? Bueno, vostede nese sentido non sirve a Galicia pola súa pasividade. E creo que xa estamos a pagar ese precio da súa pasividade. Francamente, estamos ante un goberno sen pulo e un presidente ao fronte sin ambición na defensa inmediata de Galicia. Na economía, Galicia tamén queda atrás. Hoxe España medra e é un referente no conxunto de Europa, pero Galicia apenas aproveita esa onda. Crecemos, pero casi un 30% menos co resto do Estado. Tamén nos datos EPA e tamén nos datos do paro reflíctese ese menor crecemento en relación co noso país. É dicir que, mentras o país avanza con forza, aquí seguimos a un ritmo moito máis lento. E o que é máis grave, que esa brecha non é só estatística, está afectando ás persoas, especialmente a nosa mocidade máis formada que marcha porque aquí non atopa futuro. E necesita solucións, non, señor Rueda, brindes ao sol. Por lo tanto, que é o que tanto celebra? Que Galicia vai máis lenta, que perde talento, que vai quedando atrás? Ten vostede un modelo productivo claro para o noso país? Porque, mire, hai unha Galicia que é puxante, sin lugar a dúbidas, que precisa dun goberno máis activo e non desta parálise e falta de interese por gobernar, señor Rueda. Eu creo nun modelo productivo no país que se fundamente no coñecemento e na innovación. Aí deberíamos ir, pero sabe vostede canto se inviste en investigación? Voulle dar algún dato. Galicia destina menos orzamento a investigación universitaria que a CRTVG. A conclusión é clara, priorízase máis a propaganda que o coñecemento. E se miramos a investigación sanitaria, a situación é preocupante. Vostede acaba de reducir o orzamento neste ano un 10%, deixando en 23 millóns. E eu creo que, ademais, non se trata, nese sentido, é certo que se incrementaron as partidas para Xacobeo, pero non se trata de elexir entre cultura e saúde. O que se trata de que quen goberna decide pensar que pensar e investigar pode resultar perigoso. E iso sí que debe ser preocupante. Mentre vostede se dedica a celebrar, Galicia leva máis dunha década sufrindo unha fuga de centos de investigadores e de investigadoras. Profesionais de altísimo nivel. Moitos mozos e mozas que hoxe nos observan desde outras comunidades e desde o estranxeiro, onde, por certo, lles abren as portas, onde se inviste de verdade en coñecemento porque saben que é unha decisión intelixente. E este creo que non é un problema illado. Está directamente ligado a outro drama que vivimos en Galicia, que é o drama demográfico. O saldo migratorio en Galicia é profundamente preocupante. En número sí, pero sobre todo en calidade. Perdemos capital valioso que marchou porque aquí consideraba que non tiña futuro, que Galicia non era unha terra de oportunidades. Hoxe moitas destas persoas están creando familias fora. Cada vez é máis difícil que retornen. Vostede igual pensa que o saldo migratorio se contabiliza cos turistas, pero non. De momento en Galicia só crece pola inmigración, esa que tan poucos apoios recibe do Partido Popular. Hai que preguntarse canta xente marcha, pero tamén quenes son os que marchan. Necesitamos transformar en políticas para atraer de volta o talento galego e que poidan ser o motor desa Galicia que todos queremos. Estou seguro. A transición enerxética non é unha opción, senón unha obriga, é unha oportunidade na loita contra a emerxencia climática e para levar ademais a nosa competitividade industrial e deixar de depender de terceiros países. Galicia ten potencial para ser un referente e vostede dalle as costas. Galicia importa o 75% da súa enerxía. E sabe de onde ven? De recursos de fora e de recursos fósiles.
A metade do que consumimos é petróleo e, aínda que no mix enerxético ten un bo peso as renovables, a electricidade representa só un 22% do consumo total de enerxía. É imprescindible apostar claramente polas enerxías limpias e renovables. Temos vento, temos auga e empezamos a ter sol ahora tamén. Así que eu creo que temos futuro. E, mentres tanto, que foi o que fixo o Partido Popular durante estes últimos anos? Parar o desenvolvemento das renovables, especialmente da eólica, pola falta de planificación, mentras outras comunidades autónomas converten eso nunha oportunidade e no motor industrial. Prometer Hai 16 anos de historia en todo isto, 16 anos de historia política no goberno. Prometer unha comercializadora pública de enerxía, unha opaca sociedade de recursos, que ia, por certo, abaratar a enerxía a todo o mundo, a todos os galegos e a todas as galegas. Xa o estamos percibindo nos recibos da luz de todos os galegos e galegas. E disfraza como proxecto estratégico unha macrocelulosa, a de Altri, que Galicia nin pediu, créame, nin necesita. Non se trata de inventar nada novo. Temos potencial para apostar pola eólica terrestre, pola mariña, polo hidróxeno verde e polo biometano. Pero falla a planificación e, sobre todo, vontade política. Sen ela, señor Rueda, a transición será algo que nos pase por riba, non algo que sexamos capaces de liderar como país. Se falamos en serio de emerxencia climática, hai tamén que comenzar por outras casas, polas nosas casas. Galicia precisa electrificar o consumo e vostede, que ten competencias na materia, deixa pasar as oportunidades. Puido exixir máis vehículos eléctricos ou híbridos no plan de mobilidade, pero non o fixo. Seguimos con un parque de vivenda infrautilizado, ineficiente e contaminante. E non estamos a impulsar comunidades enerxéticas locais, un modelo de proximidade democrático e sostible. De liderado tamén precisa o sector primario. Debemos, sin lugar a dúbidas, protexer e abrazar este país anfibio, como do que fala sempre Manuel Rivas, ese país que mestura mar e terra entre sí e se identifica con ambas partes. Temos un sector primario que vostede abandona, señor Rueda. No mar vivimos un declive no marisqueo que vostede observa desde o noso punto de vista sen actuar. O que outrora foi fonte de riqueza inagotable, hoxe produce incerteza. Debemos intervir decididamente en sanear as rías, en mellorar a semente de calidade e en protexer os traballadores e as traballadoras, non gastar esforzos en enfrontalos. Galicia debe ter máis protagonismo no eido europeo e vostede debe vixiar os seus amigos como Milei en Argentina para que non volvan a amenazar a nosa flota. Hai que ter acción, señor Rueda, hai que ter acción. Tamén temos que volver mirar á terra. Protexer as explotacións familiares non é só unha cuestión económica, é defender un equilibrio entre o urbano e o rural. Son elas as que sosteñen verdadeiramente o territorio. Xeran riqueza, crean emprego e manteñen os servicios abertos onde outros soben números vermellos. Por iso é urxente recuperar a idea e o proxecto do Grupo Lácteo Galego, que vostedes deixaron caer e que permitiría garantir mellores precios máis xustos para o leite, pero tamén afondar na transformación do sector, decalar en valor engadido. En canto ao relevo xeracional, é o maior desafío, sin duda, que temos por diante no agro, e vostedes siguen sen facer nada que sexa verdadeiramente eficaz. Nós, en cambio, propoñemos accións concretas. Por certo, a defensa do consumo de produtos de alimentación de proximidade e de temporada no sector público e que conseguimos que se aprobara aquí no Parlamento cun acordo que debería contar co seu apoio entusiasta máis que con un voto cuasi obrigado. Financiamento. A día de hoxe, señor Rueda, entramos nun tempo de reforma do sistema de financiamento autonómico. E Galicia debe estar aí para defender con firmeza as súas necesidades. A dispersión ou avellentamento son realidades singulares que encarecen a nosa prestación de servicios públicos, sin ninguna dúbida, e deben ser recoñecidas no reparto de recursos,
como, por certo, xa está contemplado na proposta de condonación da débeda con 4.010 millóns de euros para o noso país, para Galicia. Unha proposta que facemos os socialistas e que é moito máis ambiciosa do que fixo nunca calquer outro grupo político nesta Cámara ou nas Cortes Xerais. Outras comunidades van solicitar esa condonación. E Galicia eu creo que debe facelo tamén. Vostede sabe perfectamente que con un novo modelo de financiamento e coa quita da débeda, Galicia disporá de máis recursos. E máis así, sigue renunciando a ela, eu creo que, insisto, por unha actitud, creo que sumisa con Alberto Núñez Feijóo, co seu partido en Madrid a nivel estatal. Non me extraña que ante decisións que eu considero tan neglixentes e a súa falta de ambición para o noso país teña que convocar eses actos de autobombo, un día sí e outro tamén. Ao mesmo tempo, creo que compre falar de ampliar a nosa autonomía fiscal con responsabilidade. Podemos e debemos xestionar máis impostos sen saír do modelo común, o que consideramos nós, e xa é público notorio, falado xa nesta Cámara, que se trataría dunha idea errática sair fora dese modelo, ademais de insolidaria. Ofrecemos solidaridade e damos solidaridade, pero reforzando o noso autogoberno, o cal vostede se nega. Pero tamén hai que mirar cara adentro. Hai que mirar cara adentro no financiamento e falar de coxestionar os fondos cos concellos. Tamén son administracións públicas, señor Rueda, os concellos. Vostede mira os concellos e ve inimigos, agás que son dos seus partidos, e non todos. Ve o Partido Socialista gobernando en moitos concellos de Galicia e parece que lle produce urticaria. Pero o que hai detrás non é política de partido, son servicios públicos para a cidadanía. E vostede lle está fallando a esa cidadanía. Escoite, señor Rueda, os concellos e cumpra. Escoite e cumpra cos concellos. Falamos de servicios de axuda no fogar, falamos das obras en centros educativos, en centros infantís, do abastecemento, do saneamento ou de políticas sociais como a dependencia. Son numerosos servicios públicos que vostede está infrafinanciando ou deixando só en máis dos municipios sen ser deles esas competencias. Estamos falando tamén de cultura, porque vostedes están centrados nalgúns grandes actos, é verdad, neso vense que son expertos, pero logo regatean orzamentos para a cultura en outros ámbitos, cando todos sabemos que os grandes programadores culturais deste país son verdadeiramente os concellos. A cultura é un dereito e o seu goberno está tamén fallando aquí á cidadanía. Por todo isto, traemos unha proposta concreta a este debate: pechar un pacto local coa creación dun sistema aberto, transparente e xusto de distribución de fondos públicos. Fronte a ese modelo do dedazo que premia alcaldes e alcaldesas do Partido Popular e penaliza o resto, propoñemos un plan único para os concellos, con criterios claros, con criterios transparentes, con baremos obxectivos, por certo, e onde os concellos decidan o seu destino sen tutelas e, sobre todo, onde non faga falta presentar o carné do Partido Popular para obter a colaboración da Xunta de Galicia. Ese é o camiño: máis xusticia, máis igualdade e máis respeto institucional, señor Rueda. Máis igualdade tamén nas infraestructuras. Hoxe, os galegos e galegas contan con bonificacións de ata o 75% na AP9 e na AP53. E iso, créame, non lle gracias ao Partido Popular. Non, iso gracias ao traballo do Partido Socialista. Ese partido que trouxo a Galicia esas bonificacións. A AP9 podería ser pública e gratuita, pero non o é pola prórroga de José María Aznar, presidente do Goberno e membro do Partido Popular. Esa prórroga que lle regalou á concesionaria. Unha prórroga, por certo, da que Europa aínda ten que determinar se foi ou non foi legal.
Estaría ben ter en conta esas cuestións antes de entrar en determinadas valoracións económicas sobre o rescate, me parece a min. E da AP53, mellor non falar, ou sí. O Partido Popular deixounos unha das autoestradas máis cara e de concesión máis longa de todo o Estado. Esa é a súa herdanza, a do seu partido. Hoxe seguimos pagando esas autoestradas, pero pagamos menos, porque o Partido Socialista defendeu bonificacións cando vostedes, por certo, miraban para outro lado. E imos seguir nese camiño con 3 obxectivos claros: autoestradas gratuitas, autoestradas públicas e autoestradas galegas. Estamos nese camiño, no camiño da gratuidade. Xa estamos máis cerca, por certo, e imos continuar. Pero xa que falamos de bonificar de peaxes, que pasa cas autoestradas galegas? Non sería lóxico aplicar aquí o mesmo que reclamamos do Estado? A coherencia, señor Rueda, é facer en Galicia o que lle pedimos a Madrid. Ou cree realmente que as persoas de Bergantiños ou do Valmiñor valen menos que as de Santiago ou de Lalín? En canto ao transporte público, o seu expediente tampouco é para presumir. A chegada do AVE a Galicia foi posible tamén gracias a un goberno non do seu color, sino do outro, do Partido Socialista. Tamén, por certo, os abonos de media distancia gratuitos, que revolucionaron, coincidirá comigo, o transporte entre cidades galegas. E vostede sigue sen poñer unha rede por estrada que complemente a do tren. Nin colaboración, nin planificación. E os retos siguen aí: conectar, sin lugar a dúdas, mellor Lugo co resto de Galicia, resolver o histórico illamento de Ferrol e avanzar para as incorporacións de cercanías ferroviarias. Pero nada diso parece importarlle ao seu goberno. Só nos preocupa a competencia con Portugal. Eu decía, e escoitaba yo hoxe pola mañá, de que efectivamente debe ser vostede o único galego e galega que non se dá conta xa que a revisión do plan de obras ferroviario de Portugal pois non lle vai permitir chegar a tempo a esa cita do 2030. España, sí. Pero, xa digo, nada deso parece importarlle. E Galicia faise longa espera, como se lle fai longa espera a mocidade en Galicia. Unha mocidade que sofre e que leva anos escoitando promesas e promesas, pero as promesas por si soas non dan traballo, non pagan alugueiros e non evitan que un se teña que marchar na procura dun futuro mellor. Esa é a realidade, que son contratos precarios, alugueiros imposibles e a sensación de que para moitos mozos e mozas Galicia non conta para elas. Vostede, señor Rueda, fala moito de oportunidades, pero sin políticas de emprego dignas, sin acceso a vivendas, sen formación axeitada, é difícil falar de futuro. Estamos creando unha xeración de mozos e mozas traballadores, pero pobres. E isto creo que debería fijar moito a súa atención. Mentras vostedes saca peito, a mocidade colle as maletas e vaise fora de Galicia. Desde o Partido Socialista lle propuxemos, e lle volvemos a propoñer hoxe, un plan de primeira oportunidade, con incentivos para que quen queira traballar e vivir aquí poida facelo, sen trampas, sin letra pequena. Porque non estamos a falar dun problema, senón de unha prioridade. Se Galicia quere futuro, ten que contar coa súa mocidade, senón, señor Rueda, simplemente non haberá futuro. E se hai un ámbito onde se perciben con toda a crudeza as desigualdades, señor Rueda, é no acceso aos dereitos. Porque en Galicia os dereitos existen no papel, pero moitas veces non chegan á vida real. E iso, señor Rueda, é o que marca a diferencia entre gobernar ou simplemente administrar. A vivenda é hoxe o maior factor de desigualdade xeracional e de clase no noso país. Un muro cada vez máis alto que as xeracións enteiras non poden nin soñar con saltar. Galicia ven de bater outro récord histórico no precio da compravenda. A suba rolda o 5%, e só nun ano. Os alugueiros, como decía antes, subiron un 60% na última década e os salarios, a pesares das subidas do salario mínimo interprofesional, medraron menos dun 25%. Agora sí, agora dáse conta vostede, despois de 16 anos, que efectivamente hai que construir vivenda pública. Pero iso non aparece da noite para mañá, porque a pesar de que o Estado tamén vai a poñer cartos para esa vivenda, a construción da vivenda pública, temos que construílo e, por tanto, eso se nos antoxa para longo plazo. E o problema é hoxe, señor Rueda, ese é o problema hoxe, o problema da vivenda. Hoxe temos un problema.
Nos propuxemos e propoñemos unha medida inmediata, o Banco Público de Alugueiro, que entre no mercado e que permita mobilizar do entorno de 5.000 vivendas baleiras, con alugueiros que non superen o 30% da renda, con seguridade para quen aluga no pago e no cuidado da súa vivenda, pero con dignidade para quen busca unha casa. O custo, 40 millóns de euros. Oiga, fíjese, un 1% do que representa a condonación da débeda presentada e apoiada polo Goberno de España. O 1% da condonación da débeda. Vaise dando conta xa das claves da xestión e por onde deben ir as cuestións máis axeitadas. E mentras vostede boicotea as zonas tensionadas, a Coruña, Vigo ou a pequena illa de Arousa responden, actúan. Vostede bloquea, pero non esqueza que a competencia e a responsabilidade está non lle de Pedro Sánchez, é da Xunta de Galicia e, por tanto, de vostede. Tamén falta control sobre a vivenda turística. Faltan fondos para a rehabilitación do noso patrimonio inmobiliario e vontade política para garantir calidade e combater a infravivenda. Ese tamén debe ser un obxectivo do Goberno, combatir a infravivenda. Pero vostede prefiere mirar para outro lado. A sanidade, outro dos grandes problemas que sin dúbida ten Galicia. Hai pouco dixenllo, o sistema sanitario ten déficits graves. Temos probablemente o mellor dos sistemas sanitarios, pero os profesionais e pacientes identifican que hoxe temos esperas inasumibles. Os servizos están saturados, sen direccións que poñan orden nin solucións en riba da mesa. A lista de espera disparada. As cifras oficiais trucadas. A realidade, polo que parece, é ben distinta. Esperas hospitalarias por riba dos niveis de prepandemia, atención primaria desbordada, froito, por certo, de anos de abandono desa atención primaria. Rede de saúde mental débil, sen modelo e sen rumbo. Está rexistrada neste Parlamento desde fai uns días unha proposta do Partido Socialista, unha modificación legal que nos propuxemos e que creo que, además, deberían sensatamente valorar o seu apoio. A Lei de Garantías establece tempos máximos de esperas no ámbito hospitalario, por tanto, por que non tamén no ámbito da atención primaria? Eu creo que é posible garantir unha atención sanitaria en 48 horas, incorporando máis profesionais de moitas especialidades, fisioterapeutas, moitas máis enfermeiras, profesionais de outras profesións, como suman, por certo, en outras comunidades autónomas, e iso non o fai Galicia. Hai profesionais dispoñibles, pero hai pacientes agardando, señor Rueda. Que falta? Pois decisión política. En saúde mental, máis de 5 meses para unha primeira consulta. Ir ao psicólogo aquí en Galicia hoxe significa ir a unha clínica privada. E creo que non debe ser así. Nin pode ser así, señor Rueda. Tamén hai que optimizar, sin lugar a duda, os hospitais, sin lugar a dudas. E, sobre todo, garantir que non exista unha sanidade de dúas velocidades. Porque hoxe non é o mesmo ser atendido en Abadín que ser atendido en Burela, como non é o mesmo ser atendido en Burela que ser atendido en Lugo, por poñer un exemplo. Debemos, señor Rueda, facelo mellor. Hai milleiros de galegos e de galegas agardando por unha cita. E a pregunta despois de todo isto é se sigue vostede pensando que estamos para celebrar algo. A igualdade, señor Rueda, non é un acto de un día ao ano. É o dereito de calquera muller a vivir sen medo, a ser escoitada, a contar con apoios reais cando os necesita. Pero hoxe, señor Rueda, en Galicia iso non está desgraciadamente garantido. A realidade é outra. Casas de acollida sen medios suficientes, centros de información a muller desbordados e as entidades que levan anos traballando pola igualdade están quedando soas. Mentras tanto, vostede renuncia a exercer o seu papel e o seu partido pacta con negacionistas da violencia de xénero. Eso tamén é violencia institucional, señor Rueda. Nós, e os socialistas, temos clara unha cousa. A igualdade non se negocia, non é un extra, non é un eslogan, é unha obriga democrática e social. E require o que non hai agora,
vontade política, recursos e políticas correctas. Porque Galicia, señor Rueda, non pode retroceder. E porque as mulleres deste país non o merecen. É unha cuestión de compromiso, señor Rueda, de compromiso. Se quere saber como está o sistema educativo, non mire os números que lle pasan. Mire as familias que piden inclusión. Atenda a docentes que por todo o país reclaman competencias e recursos. Mire as universidades pedindo renovación de cadros. Mire os investigadores galegos que triunfan fora porque aquí non tuveron o seu espacio, o seu momento. Moitos marcharon, outros seguen. Outros seguen e financiando eles mesmos os seus proxectos. Iso o que vostede lle ofrece a quen pode construir o futuro deste país. Está a hipotecar, desde o noso punto de vista, o que non é seu, o porvir de Galicia. Política social, falemos de residencias. Galicia ten hoxe 3 prazas por cada 100 maiores de 65 anos. A media estatal está en torno a un 30%, por enriba. Faltan 8.000 plazas, señor Rueda, e vostede sabio. O modelo fracasou. E a pandemia xo fixo visible un problema que nós levábamos anos advertindo que ese modelo de residencias que vostedes aplicaron foi un fracaso, en número e en forma. Empresas que recortan, que maltratan dereitos laborais, que priorizan o beneficio económico sobre os cuidados, iso é o que vostedes permiten día a día. Mentras os nosos maiores poidan estar nunha casa, debemos, sin lugar a dúbidas, facer o esforzo de que así sexa. Pero chegan situacións na que esa situación non é posible. Necesitamos un modelo de centros pequenos, distribuídos por todo o territorio, que permitan a persoas vivir preto da súa contorna. Impulsámoslo en Lugo, créame, funciona, é un sistema que funciona. Enviar a alguén 200 kilómetros fora do seu fogar non é un servicio, é un abandono. Creemos tamén nun maior investimento en dependencia, máis investimento en dependencia, señor Rueda, onde a Xunta non cumple o que debe. Permítame outro dato. Dende a pandemia, o Goberno de España aumentou un 138% as partidas para a dependencia. Dende a pandemia. Este goberno autonómico reduciu un 6% segundo os seus propios orzamentos. Con iso creo que queda todo dito. E vostedes de celebración, claro. A nosa memoria histórica é a súa desmemoria, señor Rueda. Mentras outros territorios avanzan na recuperación da memoria histórica, en Galicia vostedes seguen instalados no esquecemento e a veces na complicidade. Pois sí, aínda que o neguen no Parlamento de Galicia, en Galicia tamén tivemos ditadura, e houbo vítimas, e houbo represión. Levamos anos pedindo que se faga o que é nada máis que o que é de xustiza. Recuperar a memoria, dignificar as vítimas, abrir as fosas, apoiar as asociacións que traballan arreo, por certo, só con axuda do Goberno central, pero por a súa banda só existe un silencio cómodo e institucionalizado. Miran para outro lado, e non é por casualidade. Non queren porque recuperar a memoria supón recoñecer que houbo quen loitou pola liberdade e que en os que hoxe están a gobernar herdan esa outra historia da que nunca queren falar. Non se trata... Non se trata de reabrir feridas, senón de pechalas e pechalas ben, con verdade, con reparación, con respeto, con xustiza. É unha débeda democrática que Galicia aínda ten pendiente, señor Rueda. Vai vostede a seguir apostando pola desmemoria ou vai aprobar unha lei de memoria democrática aquí en Galicia? Vou rematando. Se quixésemos, señor Rueda, poderíamos pasar todo o día falando das desigualdades que provoca a súa falta de ambición política e a súa falta de liderado, a súa pasividade, en definitiva, e créame que sería unha conversa longa. Galicia avanzou, claro que sí, pero moitos deses avances non nacen da acción do seu goberno, senón da forza dunha sociedade que empurra, que traballa e que resiste. Unha Galicia que cada día se levanta tentando ser mellor, que se move non porque vostede a lidere,
senón a pesar da inercia do seu goberno, sen rumbo e sen iniciativa. Porque aí fora hai un país que non encaixa na Galicia sumisa que vostedes desexan. Hai unha Galicia viva, moderna e decidida. Un pobo con mans e cabeza para chegar donde queira en absoluto. Falta, iso sí, un goberno á súa altura. E iso hoxe, desgraciadamente, non o ten. Hai que facer política con sentido, con reflexión e con propostas que sexan ambiciosas, pero realistas, transformadoras, pero pegadas á realidade. Unha política sin eslóganes valeiros. Nós, as e os socialistas, non estamos aquí para lebrar a contraria, créame, señor Rueda. Estamos aquí para construir unha alternativa e tras ela gobernar. Gobernar para transformar. E sabemos que non é fácil, que ás veces, en tempos de ruído e de simplificación, custa defender determinados criterios, a responsabilidade e o sentido común. Pero é a nosa forma de entender o servicio público. E tamén é a nosa responsabilidade con este país. Vostedes serán os primeiros, a mellor, espero que non, pero non os únicos, en intentar ridiculizar esta política. Pero iso, señor Rueda, é porque sabe que estamos no certo. Déxeme dicirlle algo que creo profundamente. A política útil non é fácil, pero a política fácil case nunca é útil. Por iso, frente a esa Galicia das desigualdades que vostede mantén, nós ofrecemos outra visión, outro camiño, outras propostas, porque non estamos para celebrar grandes éxitos, estamos para facer o traballo que hai que facer. E porque por riba de todo, señor Rueda, é posible, creo, nunha Galicia mellor. Temos dereito a unha Galicia mellor e creo que merecemos todos e todas unha Galicia mellor. Moitas grazas. Gracias.